A fosa común do cemiterio de Vilagarcía é o lugar escollido pola Universidade de Santiago de Compostela e a Xunta de Galicia para comezar o Plan Cuadrienal de Memoria Democrática de Galicia. Mediante un equipo formado por numerosos expertos de diferentes campos, o proxecto comezou a exhumación da fosa de Rubiáns. Primero la documentación, que en nuestro caso ya estaba muy avanzada por el proyecto Nomes e Voces, la identificación de los espacios, la excavación, el análisis y después, en una última parte, la dignificación de los restos y de los lugares, ¿no?, de memoria de aquellas personas que fueron asesinadas en relación y en el periodo y en el momento del golpe de Estado del 36, 37. Polos datos recollidos nos diferentes estudos, os expertos creen que na fosa poden atoparse os restos de 16 persoas, chegando incluso ata as 18, segundo información obtida polos veciños. No estudio histórico nos temos constancia de que a memoria oral nos fala de fehacientemente e a memoria documental de 16 persoas, pero a memoria oral do pobo de Vilagarcía dá dous nomes máis. No caso de atopar algún resto, os expertos investigarán o motivo do falecemento e tentarán coñecer a súa identidade. A identificación só poderá facerse coa colaboración das familias dos falecidos. Determinar la causa de la muerte, si es posible, conocer la data de la muerte, el momento de la muerte, las circunstancias de la muerte y, por último, un elemento muy importante también, que es la identificación, ¿no? La identificación depende de las pruebas genéticas que se van a realizar en el Instituto de Ciencias Forenses Luis Concheiro de la Universidad de Santiago de Compostela. Para os traballadores da exhumación e as familias, esta intervención supón un acto de xustiza e de dignificación para as vítimas. Era unha cousa que tiña de sempre, de sempre, de sempre meu avó, sabes, que quería sacar o seu pai de aí. E bueno, estamos aí nesa tesitura ahora a ver de que é un día así como moi feliz e moi triste ao mesmo tempo e con expectativa de a ver que se atopa. Os expertos tamén sinalan a dificultade de atopar restos, a pesar de que todos os estudos sinalen que os corpos se atopan nesa zona. Os traballos en Vilagarcía continuarán durante 2 semanas.